o seguinte: no momento de tomar posesión e para adquirir a plena condición dos seus cargos, os candidatos electos deben xurar ou prometer acatamento á Constitución, así como cumplimentar os demais requisitos previos previstos nas leyes e nos regulamentos respectivos. Vou a formular a decir a fórmula prevista no Real Decreto 707/1979 de 5 de abril, regulador da fórmula para tomar posesión de cargos e funcións públicas. O que tendedes que responder cada un despois de pronunciar o vosso nome: xuro ou prometo. Xura ou promete pola súa conciencia e a súa honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do excelentísimo Concello de Sandiás con lealdade ao Rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Benigno Blanco Casares? Prometo. Consuelo Blanco Morales? Xulo. Felipe Traveso García? Prometo. José Francisco Santana Doval? Xulo. José Pérez Gándara? Prometo. Lucas do Marco Pérez? Prometo. María José Manso Cabrera? Prometo. María del Pilar Cabrera Gómez? Prometo. Tito Traveso Teijeiro? Prometo. Xa que se deu cumprimento disposto no 195 do réxime electoral, sendo as 10:12, procede o presidente. Declaro constituído o Concello de Sandiás despois das eleccións municipais do 26 de maio de 2019. Pregunto aos concelleiros que encabezan as listas se manteñen a súa candidatura a alcalde ou a alcalde. Mantengo. Entón, se proclama como candidatos Felipe Traveso García, de Adelsán, e José Francisco Santana Doval, Partido Popular. E a elección de alcalde. Votos a favor de Felipe Traveso García. 7 votos, 2 membros de Adelsán. Votos a favor de José Francisco Santana Doval. 2 votos, 2 membros do Partido Popular de Novembro. Procedo a dar lectura da fórmula de acatamento á Constitución según o seguinte contido literal. Xura ou promete pola súa conciencia e a súa honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde presidente do excelentísimo Concello de Sandiás con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Prometo. Bueno, pois entón, facemos a entrega neste momento e procede a presidir a mesa. Primeiro, quero dar as gracias a todos os veciños que están presentes e aos que non están tamén, por suposto, por este apoio masivo que nos deron. A xente de Sandiás falou alto e claro, quere que a Grensán sexa que nos goberne. Esperemos estar á altura das exixencias que nos fixeron. Por suposto, é un orgullo para min estar hoxe aquí, como foi fai 4 anos. Teño os mesmos nervios que tiña fai 4 anos, porque o sentido da responsabilidade pois aprétame un pouco, non? Como dixen antes, non sei se daremos chegado a cumprir todas as expectativas que creamos, pero por falta de traballo e por falta de ganas non vai a quedar, eso seguro. Teño que dicir que eu son a punta do iceberg. O iceberg apunta a verse un 11% do que é realmente o iceberg. Eu son a punta, pero aquí está o iceberg completo. E os que non están de concelleiros tamén están. Somos 12 na candidatura, ou éramos, e todos formamos parte deste momento. Con toda a ilusión e con todas as ganas. Algunos non poden estar, pero estamos seguindo exactamente igual ca mesma ilusión. E iso temos en conta todos os días, que somos un equipo, mellor dito, un gran equipo. E como tal gran equipo, a xente nos apoiou e quixo que fóramos nós, que estivéramos hoxe aquí. Teño que dar as gracias, por suposto, aos meus compañeiros, que me estiveron apoiando todo o tempo, e que unimos as nosas forzas sempre xuntos. Tengo que facer especial mención a Tito e a María José, que
pasaron comigo codo con codo a anterior legislatura, que foi unha legislatura moi difícil e moi complicada. Teño que darlle gracias a miña muller que está aí por aguantarme por aguantarme e por estar sempre ao meu lado. Bueno, miña nai, o meu irmão, os meus tíos, a miña familia toda e, por suposto, todos os veciños que día a día me transmitían o seu cariño e me transmitían as súas ganas de que eu estuvese con eles e de que estuvera ali. E vou mirar a chuleta a ver se non se me olvida nada, porque sempre se me olvida. Pero non, creo que eu tiña todo mentalizado e xa non creo que se me olvida nada. Por lo tanto, invito a todos a que participemos deste goberno, a oposición tamén, teremos as mans abertas sempre que queiran facer algo por este pueblo, apoyarémoslo sin duda ninguna, cando sexa bon. Vale? Moitas gracias. Quero dicir que me saltei un pouco turno, os nervios do momento. Tiña que haber dado a palabra a Francisco. Perdona, discúlpame, non xo a palabra. Bos días a todos. Antes de nada, darlle a benvida a novos concelleiros, Chelo, Pepe, Lucas, Benigno, Pilar, e nada, felicitalos, felicitar ao novo grupo de goberno, e esperemos e deseemos que todas as decisións que se tomen de hoy en diante pues, sexan o mellor para todos os veciños de Sandías. Vale, nada máis. Bueno, pues por a miña parte nada. Gracias de novo a todos. Bueno, aquí estamos a disposición de todos os veciños como estuvemos estes 4 anos. Xa está. Xa está.